O Clube Atletismo Chantada colabora na primeira ruta solidaria Chantada contra o Cancro que terá lugar o vindeiro 22 de outubro e para o que xa poden inscribirse na web championshipnorte.com. Trátase dun percorrido de 5 km apto prácticamente para todas as persoas de todas as idades. Sen ser estritamente deportivo, o mellor valor desta cita é o benéfico. En isto tamén queren estar dende o colectivo de atletismo que venda a súa terceira andaina celebrada o pasado domingo. Por certo, que dende a organización avisaron de que se atopou unha carteira durante o roteiro. Quem puidera tela extraviado debe poñerse en contacto coa policía local de Chantada. Recordar de que vai haber un andai dentro dun unhos días, que está preparando aí unha asociación contra o cancro, tamén moi bonita, tamén o Club de Tirmo de Chantada está colaborando aí con Iles, aportando todo o que podemos e entón, pues, bueno, eso, facer un chamamento a que non perdan esa forza que, o sea, ese, ritmo que colleron ahora nesta andaina que o conserven unhos días máis porque van a volver a disfrutar dentro de pouco